A ola de incendios que no ano 2018 asolou Rianxo con centos de hectáreas queimadas en todo o municipio foi un punto de inflexión para as comunidades de montes do concello, que decidiron constituir a Plataforma pola Defensa do Monte. Integrada por 7 entidades, Cieitoso en Taragoña, Campelo, Isorna, Paradela, Oaraño e Leiro, a plataforma ten como principal obxectivo buscar e avanzar cara a unha xestión sostible do territorio, baseada na cooperación, a recuperación dos ecosistemas e o aproveitamento dos recursos locais de forma sostible. Vimos traballando en conxunto xa case alá 2 anos, traballando no que sería esas labores de limpeza dos montes, dos nosos montes de Rianxo. As comunidades son a comunidade de Paradela, veciña, a comunidade de Montes do Araño, a comunidade de Montes de Campelo, Isorna e Leiro. Entonces, bueno, gracias ao traballo en conxunto, pois os frutos son visibles a día de hoxe nas comunidades de montes. Hai 2 anos, a plataforma, a través do Laboratorio Ecosocial do Barbance e a Fundación RIA, recibiu unha axuda importante de 2 millóns de euros de fondos europeos, grazas ao apoio da Fundación Biodiversidade do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. Este proxecto, que ven financiado con fondos europeos da Fundación Biodiversidade, fomos premiados, fomos un dos 33 proxectos premiados e recentemente un dos 16 mellores proxectos con este tipo de indicativos, non? Entón, bueno, as comunidades viñamos demandando a necesidade de esforzos en conxunto, de poñer un pouco de freo á evolución do eucalipto nos nosos montes, o control e eliminación de acacias. Bueno, vimos que era o momento, as directivas estábamos de acordo e foi un pouco eso que nos levou a apostar por esta subvención que xa vai case para 2 anos hora de traballo. O proxecto aposta por un modelo de xestión distinto, que non busca só a venda de madeira, senón darlle un uso ao monte máis multifuncional, con outro tipo de aproveitamentos, como é o caso do agrogandeiro. Nós sempre fomos partidarios de darlle outro enfoque xeral ao que sería os montes. Os montes non poden ir encamiñados a sempre a venta de madeira, máis a venta de baixa calidade, como pode ser o eucalipto ou como pode ser o piñeiro, e si darlle outro uso ao monte máis multifuncional. O sea, a gandería ten cabida no mantemento dos nosos montes, é fructífera e produtiva e economicamente tamén é sostible. Outro dos eixes principais é a educación medioambiental, que a desenvolven a través do proxecto Mais Caleña, implicando os máis cativos nos diferentes usos que ten o monte, creando así conciencia e comunidade. O proxecto xurde na necesidade de que os rapaces aprendan sobre os diferentes usos que pode ter os montes comunais e como funciona a comunidade de montes, que é a gran descoñecida, esa figura propiamente galega, e moitas veces descoñecida xa non só para os máis pequenos, senón para os maiores, non? Entón, pois, eles dedicanlle varias horas á semana ou ao mes para estudiar sobre micoloxía, sobre resinería, apicultura, gandería, a castaña, a industria da cortiza da sobreira, e, ao mesmo tempo, fan visitas guiadas a outros centros educativos e outros obradoiros de forestal, que ven necesidades de aprendizaxe do que sería os nosos montes. E, a verdade é que estamos super orgullosos porque aprendan, para nós é moi positivo porque o que se está formando aí son novos comuneiros, o día de mañán coñecedores para poder xestionar o que sería parcelas forestais. Como retos de futuro, a plataforma márcase a busca de novos apoios das administracións para seguir adiante co seu traballo, incrementando o número de hectáreas de silvipastoreo ou introducindo novas iniciativas como pode ser o valado virtual para a gandeiría vacuna. En definitiva, acadar unha maior productividade do monte. Ten futuro, está claro. Nós aquí desde sempre miramos máis para o mar. Eu creo que o monte é moi productivo aquí en Galicia. A xestión nos últimos anos non foi a mellor, pero sí, gracias a este proxecto, está nos dando as posibilidades de analizar en términos económicos as posibilidades que temos. Queremos que a cabida na xente, o enfoque, é moi positivo
xa non só no económico, sino eso, no paisaxístico, no social e no que sería no cultural. Non? Esa é a liña que creo que os montes deberían seguir, ten cabida todo no monte, sempre tras un uso sostible e respetuoso, claro.